Atentos tamén se ides conducindo pola P9, sobre todo a altura de Vigo, aí xusto na entrada, porque xa van 10 as denuncias de condutores por recibir pedradas nos seus vehículos, pedradas que caen aí da zona de Vialia, do paso a nivel, e ollo porque poden causar grave perigo, graves accidentes. Polo de agora xa contamos varios casos, profundizaremos neles, pero contamos aquí no Hora Galega estes 5 coches afectados que foron o 8 de febreiro, arredor das 10 da noite, cando xa é noite, esos condutores viron como as pedradas lle caían en riba do seu vehículo. Outro coche tamén afectado o 14 de febreiro, ás 7:30 da mañá, está amencendo, tamén pouca visibilidade, e aí vai a pedrada. Algúns destes condutores recibiron golpazos na carrocería, reventaronlle as ventanillas e, sobre todo, o máis perigoso, esa luna de diante, porque a máis dun conductor entraronlle no ollo cristais. Estamos falando destes casos, pero non é a primeira vez que pasa algo semellante xusto dende ese punto, porque xa no 2014 se rexistraron 3 denuncias por botar pedradas contra os coches dende aí, dende a entrada da P9 en Vigo. 7 menores estiveron sendo investigados como os presuntos autores destas fazañas. Como dicimos, fazañas máis que perigosas, e hoxe queremos ver as súas consecuencias, porque, Laura, ti estás aí nun taller en Silleda, un taller que xa asistiu a máis dun coche afectado por pedradas e que, dende logo, cando cae unha desas pedras na nosa luna, pode ser moi perigoso, non? Sí, Rocío, pode ser moi perigoso, de feito, día tras día, pois neste taller reciben moitos coches pois con chinazos nos parabrisas, non? Pero ata que punto é perigoso recibir unha pedrada no parabrisas? Pois precisamente estamos co xerente daqui de Autos Silleda, con David San Martín, para preguntarlle por isto. David, canto de perigoso pode ser recibir unha pedrada no parabrisas? Bueno, pois sempre resta visibilidade, entón pois é moi perigoso porque perdese visibilidade e, sobre todo, o máis importante. Despois, no caso de, dependendo de como sexa a pedrada, se é un impacto moi grande, como estamos vendo agora, con estes impactos que hai, de unha pedra tirada desde unha ponte ou que sexa, pois pode chegar incluso a entrar para dentro, como nos pasou fai pouco aquí, con un caso, que tuvemos aquí un caso fai moi recente, xusto á altura do condutor, entón iso é moi perigoso, pode entrar incluso para dentro. Non é o habitual, pero pode pasar. Porque podemos perder visión se rompe moita parte do cristal. Sí, bueno, como estamos vendo aquí, isto por exemplo foi provocado por unha árbore no último temporal. Non foi por unha pedrada, pero bueno, o mesmo perigo tamén. É un perigo, vamos, este xa é un caso extremo, non? E tamén perder o control do coche. Perder o control, exactamente. A canto nos pode sair, a canto nos pode afectar ao noso peto arranxar ou incluso sustituir estas pedradas? Unha reparación de un chinazo pequeno, unha fisura pequena, pode rondar os 60 euros ou así. Este, por exemplo, que estamos vendo aquí, que está desarranxando, non? Un chinazo pequeniño, os 60 euros. No caso de que sexa moito, pois que haxa que reparar a enteira? Se hai que sustituir unha luna, pois depende moitísimo do tipo de vehículo, se é un coche, podemos estar falando entre 300 ata 1000 euros ou máis incluso. Pois non é pouco, e de feito queremos rematar facendo este experimento para ver, non, canto, imos darlle con martelo a este cristal, este parabrisas, a ver canto rompe, imos velo, voulle dar. Só dun golpe xa vemos, a cantidad de visión que quitaría, David? Sí. Xusto, sobre todo se afecta a zona de visión do condutor, pois é o máis perigoso. Sí. Imagínate, pois, se seguimos dándolle, e se son moitas pedradas, o perigo que pode conlevar, e como digo, pois son varios os casos que reciben neste taller, xa dicíamos, entre 300 e ata 1000 euros que pode conlevar. Ti dicías agora dun caso recente, pero ao ano máis ou menos cantos casos podedes ter deste estilo, por pedradas? Bueno, é que a maioría son todo por pedradas, é dicir, casi todos os impactos e roturas son todos por pedradas, entón todo o traballo, o volumen todo de traballo que se fai de sustitución e reparación de lunas é todo debido ás pedradas. Sobre todo o máis importante, xa para despedir, dicir isto, non? Non deixar pasar moito tempo, importante. É moi importante, sí, o que falábamos. Acudir o máis rápido posible, non, David? Porque nun chinazo, pois, se afecta a zona de visión, sobre todo do condutor, e temos un chinazo e temos moito tempo, pois xa sabemos, hai que acudir o antes posible ao taller en canto teñamos ese chinazo por unha pedrada, así que queda dito.
Moitísima precaución sempre, de verdade, son auténticas barbaridades, e por riba se che rompo o parabrisas, se che veñen os cristais aos ollos, xa nin vos conto, que foi o que lle pasou a unha desas vítimas das pedradas na AP9, a David, que ia coa súa familia.